Galiza. David Reboredo, como tantos outros mozos e mozas galegas, caeu na rede da droga sendo aínda moi novo. 20 anos de escuridade, dor e desesperanza, tanto para él como para a súa familia. Foi condenado inicialmente en 2007 por vender unha papelina de heroína, pero conseguiu que lle suspendesen a sentenza a cambio de participar nun programa de desintoxicación e non reincidir. Sen embargo, sufriu unha recaída en 2009 pola que tamén foi condenado, co que finalmente acumulou dúas sentenzas que en total suman 7 anos de cadea. Tras estes duros anos de dependencia, David iniciou o camiño da recuperación persoal, física, psíquica e social, e dende hai máis de 3 anos está totalmente desintoxicado e reinsertado na sociedade. David está limpo e rehabilitado, tal como aseguran diversas organizacións, Médicos del Mundo, Limán, Érguete, Asociación Alborada, Asociación Cristo da Vitoria, entre outras. Dende a súa reinserción social e ata o seu ingreso en prisión, David ven colaborando en Galicia co Centro de Axuda a Drogodependencia Limán, achegando a súa historia á mocidade galega para que non cometa os mesmos erros que el cometeu na súa mocidade. David é hoxe un home socialmente útil, un home implicado na loita contra as drogas e na prevención da dependencia. Un home coa súa vida organizada, cunha relación de parella estable, cuns pais anciáns que dependen da súa axuda, sendo os ollos o apoio do seu pai, Edmundo, de 82 anos e invidente, que ve como a vida do seu fillo volve a estar na corda flosa. Se o obxectivo da pena de prisión era a reinserción social de David, podemos afirmar que está máis que conseguido, polo que o ingreso actual na cadea deixa de ter significado e sentido. Por todo o exposto, o Parlamento de Galicia declárase a favor de que o Consello de Ministros conceda o indulto para David Reboredo Torea. Santiago de Compostela, 12 de marzo de 2013. Comunico tamén para o asentamento da Cámara as seguintes